profesor e escritor. Quere moito a súa familia e o seu país. Gústalle escribir tanto como facer chafulladas. Falamos de Antón Cortizas. Pois bon día a todas, a todos e a toditos. Algúns dos que estades aquí lechedes algo do que eu escribí, non? Sí! Pois sobre iso vamos falar en principio, mentres Sol fai unhas fotocopias para teres cada un de vos un papeliño co que vamos ler despois entre todos outra cousa. Vale? Entón comezamos como queirades vos. Se queredes con cogomelo de ferro. Atopámonos no colexio Juan Fernández Latorre co escritor Antón Cortizas ao que imos entrevistar. Bo día. Hola, bon día. De pequeno que che gustaba ler? De pequeno gustábame ler, pois, moitas cousas. Lía moitos que lle chamamos chistes, que eran os tebeos, os cómics, non? Lía moito diso. E lía moitas novelas de Xulio Verne, tamén. Moitas cousas que me gustaban. Por que che gusta escribir? Porque escribir é divertido, é bonito. É un traballo lindo. Botar a imaginación, a voar, así como que, non sabes? Como tuveras todas as palabras que tes aí na cabeza, empezalas a contar aí de formas que parecen bonitas, non? E é bonito escribir. Que che gusta máis escribir? Poesías ou narracións? Gústame todo. Hai momentos que unhas persoas, sabes, hai momentos que ás veces nos gusta, temos ganas de escribir poesías. Ganas. E outras veces, pois non tantas. A poesía é unha cousa máis diferente á narración, porque son palabras moito máis escollidas. Bueno, é diferente, non é que tampouco señan moito máis escollidas, é unha distinta maneira de expresar. Pero a mí gustame escribir tamén contos, novelas, teatro tamén, que é bonito. En que te inspiraches para escribir O Merlo de Ferro? Pois no Merlo de Ferro inspireime na historia do meu pai, e cando eu era pequeniño. O meu pai pois tiña unha forxa de ferro, porque era ferreiro, unha forxa de carbón, que queimaba ali o carbón para que o ferro se pusiera todo roxo, e a min deixábame xogar ali, eu tamén facía con ferros ali, collía o ferro, metía ali, logo daba cun martelo, clink, clon, clink, clon, clink, clon, e botaba muxicas, todo por aí, e era bonito. Depois se metía en auga cando estaba todo quente, moi quente, que non se podía tocar, que rarais, que te quedaba sin dedo, e entón metías en auga, e facía... Era moi bonito. Entón aí conto a historia, a miña maneira, fabulosa, pois do meu pai. Por que recolles xogos, enredos, brincadeiras? Porque creo que é a forma máis bonita de divertirvos os nenos. E agora, por non sei que, moitos nenos, en vez de estar xogando a cousas bonitas, estades con maquinitas, unha pantalliña aí, e é máis aburrido. Non vos dades conta porque non sabedes o divertido que é xogar de outra forma. E xogar de outra forma é xogar todos xuntos, xogar no parque, xogar na rúa, xogar no monte, xogar no patio da escola. Xogar, hai tantos xogos tan diferentes, e sabes ademais que son gratis. Non os hai que comprar. Están aí todos. E por eso os describín en libros para que, se alguén lle gusta cambiar de forma de xogar, pois que busque cousas para xogar, aprendas, e xa verás como é moito máis divertido, porque cando era pequeno xogaba así. Cal é a túa palabra favorita do idioma galego? A miña palabra favorita do idioma galego son todas as palabras bonitas do idioma galego, como todas as palabras de calquer outro idioma, sabes? Porque os idiomas son todos moi bonitos. O que pasa é que os galegos temos un que noso, que nada máis que vai aquí. Entón é unha pena que os galegos pois non falemos no noso idioma, porque sería moito máis bonito para todos. E sabes tamén, ademais, se todos falásemos en galego, os galegos, viviríamos moito mellor. E xa ten a importancia que ten a lingua.
E a palabra máis bonita, pois son todas. Calquera palabra bonita. Ti como te chamas? Elena. Elena. Elena con galego sabes que é con H, verdade? Pois Elena con H é lindísimo. Porque en galego. Por que che gusta arranxar cousas? Pois porque eu viví nunha casa onde meu pai arranxaba cousas, onde a miña nai cosía, e para mí foi un entretenimento, un xoguete tamén. A máquina de coser da miña nai, pois para mí foi un xoguete tamén, moitas veces. Cosía con ela. E arranxar cousas, pois é unha... A mí me gusta facer moitas trapalladas coa mau, cousiñas así, sin importancia, porque é tamén moi bonito. É moi lindo pasar o tempo facendo e construindo cousas. É lindo. Que é iso de vestirse de Atlántico? Pois vestirse de Atlántico, como cando antes vos expliquei na xuntanza que tivemos todos xuntos, non? De todos os cursos, significa querer moito ao país no que estou, que é Galicia, que é onde vivo. Se eu fora de Salamanca non estaría vestido Atlántico, estaría vestido do que é o clima de Salamanca, as montañas de alí, os ríos de alí, non? Que sería de alí, pero como eu son de aquí, nací en Ferrol, pois o mar que nos baña a todos é o Atlántico, pero que o Atlántico, ademais, a todos nos trae toda a auga que nos chove é do Atlántico, non? Todo o frío e toda a calor que nos ven aquí prácticamente sempre é do Atlántico, porque nos estamos metidos no mar, casi, non? E quere decir eso, unha metáfora, que quere decir que me gusta moito pois o sitio onde vivo. E se fora de outro sitio, gustaríame igual o outro sitio, porque é o que ten que ser, non? Cada un. Sabes que hai un refrán que di que o boi é de onde pace e o home de onde nace. Eso quer decir que os bois dalles igual estar aquí, que alá, con tal de que haxa erva, xa lles chega. Pero os seres humanos, non. Os seres humanos temos sentimentos, temos outras cousas que son máis importantes que o diñeiro, que o valor que se lle dan ás cousas materiais. E iso é o lugar onde un vive, onde un naceu. E onde un vive tamén, porque hai moita xente que non nace nun sitio, pero faise dese sitio, non? Moitísimas gracias. Foi genial falar contigo e coñecerte mellor. Non te esqueceremos. Moitas gracias a vos, que sodes moi simpáticas e moi simpáticos.